As persoas falan moito de ser libres. Parece que vivimos nun mundo moi libre e xustifican moito dos seus actos no nome da liberdade. Xa o advertiu Erich Fromm, que á hora de elexir a liberdade non bastaba con dicir quero liberarme disto. Había que dicir quero liberarme disto para que? Eu pregúntome este tipo de cousas. Quero ser libre para que? Nas semanas de atrás que falamos de apego evitativo, eu dixen que é un síntoma cultural, que é algo cultural, que xa non é un tema individual. É ese síntoma da busca da liberdade, mas non se sabe para qué. As persoas estánse evadindo, están fuxindo para liberarse a veces de ti. Mas a pregunta que falta é para qué? A pregunta daquela será somos libres de que? De non responsabilizarnos das demais persoas, logo tamén de que ninguén se responsabilice de nós, libres de coidar dos demais, logo tamén privadas de que coiden de nós. Libres para que? Para traballar? Para consumir? Hannah Arendt definiu esa soidade en masa ou soidade colectiva e diferenciou o feito de isolarnos do feito de estar soas. Isolarse, dixo ela máis ou menos que era algo así como poder estar coa túa conciencia. O isolamento permítenos pensar, ter ese diálogo interno, conversar con nós. A soidade colectiva, a soidade en masa, que dá no que vemos que nomeei en tantos vídeos, ese consumo colectivo de ocio, eses activismos performativos. Sería esa soidade colectiva a renuncia a poder estar ca túa conciencia. Sería o que nos leva a non poder pensar. Dicía Hannah Arendt que o totalitarismo crea verdades, aínda que estas sexan absurdas, irreais, vayan contra o demostrable e o palpable, e xogaba coa soidade das persoas, co medo á soidade, que é un medo humano. E así as persoas, por non sentirse soas, ou como nos dixo tamén Fromm, para non sentirse separadas de grupos sociais maiores, compran esas verdades, deféndenas e incluso adoutrinan nelas. E iso é o que eu levo moito tempo vendo na sociedade. Por iso, cando digo que te rexeitan e te exclúen, hai que abrazar iso e isolarse. Isolarse para poder estar coa túa conciencia. E non renunciar a pensar, a esa capacidade da que tanto garbo temos de ser seres racionais, de diferenciarnos do resto nesa capacidade de pensar. Quizás o totalitarismo actual é ese totalitarismo emocional
que impoñemos entre todas as persoas, esa persoa que te exclúe, que exerce sobre ti esa violencia simbólica ao non nomearte, está no bando totalitario. Non quere enfrontar ese medo á liberdade porque perdeu a capacidade de pensar. A persoa libre é hoxe esa etnia a extinguir, a que é libre de verdade, a que pensa, e cando ergue a voz para dicir o que pensa, hai que violentala, hai que sinalala, hai que excluíla, hai que rexeitala, hai que negala, hai que deixar de nomeala. Nesa violencia simbólica totalitaria que exerce a masa na súa soidade compartida. Contra aquelas persoas que aínda podemos pensar porque nos isolamos, porque aceptamos que nos rexeiten, porque cando non nos nomean, nomeámonos soas, porque cando nos sinalan, erguémonos e dicimos sí, son esa persoa libre que se atopa ca súa conciencia e pensa. E ás veces pregúntome se a Terceira Guerra Mundial non é isto que estamos vivindo.